consiste na elaboración dun blog que nace ao par da realización dunhas xornadas de cociña interculturais aquí en Monteporreiro. Cada unha das veciñas de Monteporreiro, de diferentes culturas, elaboran unha receita que logo pasan ao blog. O objetivo desta actividade ten, digamos, dos obxectivos. Por un lado, que as mulleres se relacionan entre sí, e por outro lado, que manexen ou aprendan a manexar o ordenador, internet, compartan esas receitas en internet para que o resto do mundo poda opinar sobre elas ou coñecelas, meramente. Para eles é un reto a elaboración desas receitas no momento in situ, explicalas e ao mesmo tempo ser capaces de ensinar ao mundo, ao resto do mundo, ese tipo de receitas, plasmándoas nun blog. É sempre un acierto avance. Agora vou probar aquí. Pois moi entretenido, moi ameno, aprendemos moi directamente, pues está moi ben, me parece unha moi boa idea, para que a xente vaya vendo cousas sencillas que se fan normalmente nunha casa sin ser un plato moi elaborado e que está moi ben, moi fáciles de facer. A difusión creo que é moi interesante que este en internet porque poden acceder calquer persona, ademais cada vez máis a través de centros que teñen acceso a internet gratuita. Creo que é un obradoiro moi interesante, unha porque te relacionas, coñeces a outras persoas que sempre poden aportar, é unha maneira, é como un punto de reunión para vivir outras experiencias e compartir experiencias de outras persoas. A parte de que se relaciona a xente, pois é moi ameno, si o recomendaría, e se aprende moitas cousas.